Moi bons días a todas e a todos por vir a este seminario que se organiza dende a Fundación, dende a Cátedra Institucional Araguanei para o Diálogo entre Culturas, e vamos facer un pequeno acto de presentación para logo xa entrar en materia, que é o importante. Entón, en primeiro lugar, pois cedo a palabra ao director da Cátedra, o profesor Sanllao, para que nos conte un pouco os elementos destas xornadas. Moitas grazas, Foucault. Hola, bons días. Gracias por vir a todos. Sempre que montas un acto destes pensas que non vai haber xente. Xa sei que vos dixeron os profesores que viñerades, vale? Pero xa conseguimos que estedes aquí. O que teño esperanza é que despois de tratar este tema que imos ver hoxe, incluso moitos de vos e moitas de vos veñades mañán a Facultade Veciña, porque mañán é a segunda xornada que onde presentaremos os casos específicos dos que se trata de escolasticidio no momento actual. Como figura no programa, o escolasticidio é un termo moi recente que se utilizou por primeira vez por unha profesora palestina, Karma Nabusi, para definir unha situación que hasta ese momento se producía pero non se falaba dela. Estou na Facultade de Filoloxía, e se algo sabedes vos é que chamar as cousas polo seu nome ten moita importancia, porque cando non se chama as cousas polo seu nome non existen, non se coñecen. Entón, claro, unha das cousas máis importantes de facer unha actividade como esta é que cando menos vos e a xente que nos está vendo por todas partes, isto se está retransmitindo en streaming, se mañá non podedes estar e podedes asistir en streaming tamén, mellor vervos as caras, por suposto. O máis interesante de todo este caso é que imos falar de algo que está acontecendo, que leva acontecendo pois dende o ano 47. En este mes se conmemora a Nakba Palestina e aquí este acto tamén pois ten moito que ver e se relaciona moito con este asunto. E o primeiro e o fundamental para nós é que se fale, e que se fale desde a universidade. Que quere decir que se fala desde a universidade? Que se fala con rigor. Non ides ver aquí a xente que vai a unha tertulia da tele a falar hoxe dunha cousa e mañán de outra según o que se leva, e que hoxe estarán falando do cónclave do Papa e antonte de que marchou a luz e pasado mañán do que aconteza. Estamos falando de que a xente que ven aquí, a xente que imos participar aquí, somos académicos, persoas que estamos investigando sobre estos temas con rigor, e que o que pretendemos é presentar á sociedade un asunto que non se está tratando fora dela, que non se está falando e que se está padecendo. Iso é o obxectivo fundamental destas xornadas. Cando menos estou certo de que a xente que hoxe estades aquí e que agardo mañán vervos, se é posible, na Facultade de Ciencias da Comunicación, aquí ao lado, saibades que é o escolasticidio, sirvades para espallalo, para nomealo, para que a xente fale do tema. Porque o problema fundamental de todos estes temas é que se non se fala, non se sabe que existen, e se non sabe que existen, non hai reacción contra el. Por iso é moi importante. Nada máis que, para rematar, agradecer, por suposto, a Fundación Araguanei, que é o soporte da cátedra da USC Araguanei, unha cátedra institucional fundada a principios deste ano, e o vicerreitor que aquí nos acompaña. Moitas grazas. Moitas grazas. Temos agora a palabra Javer, que é o presidente de honra da Fundación Araguanei. Moitas grazas. Bos días, moitas gracias a todos por estar aquí. Penso que é aula de agosto cando hai moita xente que quere saber, porque a ignorancia non é non saber, sino non querer saber. Entón, eso aprendino en Palestina, canto de alguna maneira a educación non estaba nas aulas, non teníamos acceso ás aulas. Cando eu nací, estábamos recén salidos de unha traxedia que é a Nakba, e realmente, pues, que quere dizer Nakba? El desastre, el xenocidio de un pobo, porque a veces os xenocidios, como está pasando ahora, tedes unha idea que é matar xente, pero forma parte tamén
da palabra xenocidio é cando moitas veces se fai a través de el apagón, permitir a manipulación dos programas educativos que ti manipulan a túa historia, manipulan tu agua, te cortan agua, a luz, a comunicacións. Imaginavos, pois, o luns, hai unos días, que todos estamos como trastornados, como un pouco inquietos, simplemente porque foi o apagón de un día, de menos de un día. Imaginavos, pois, que o apagón que leva a Palestina, de alguna maneira, de informativa, a nivel comunicación e a nivel educación, a través de la imposición de los programas que ten que tener a aprobación de los señores de Israel para que eu pueda estudiar en cualquier país árabe, cualquier país del mundo. Palestina no existe en el mapa. ¿Cómo voy a explicar algo que no puedo verlo en los mapas? Israel sustituyó a través de fuerza política, económica y militar, obligó a la UNESCO, de alguna manera, y obligó a muchas organizaciones como la ORWA, donde estudian a xente, a asumir programas donde Palestina no existe. Somos palestinos, pero Palestina no existe. Piensan y obligan, con los medios de comunicación de día, todos tenemos conocimiento, como xente nova, posiblemente, no? Hoxe, los medios de comunicación, o cine, el audiovisual, todo esto forma parte de una conspiración enorme. E cando fago conspiración, digolle, conspiración en mayúscula, porque moitas veces, cada vez que falas de conspiración, te atacan diciendo antisemita, cualquier palabra. Dice, mira, no, conspiración existe, que es una forma de organización del conocimiento o de la sociedad con fines ilegítimos, con métodos ilegítimos. Entonces, conspiraciones existen, porque Palestina perdió su identidad a través de una maniobra del sionismo durante siglos, que fue una idea, fue un proyecto, y fue una realidad, y ahora pasan a intentar que todo lo que produjeron en estos años de genocidios permanentes del año 48, año 65, año 73, año 73, por eso el 7 de octubre no representa absolutamente nada en el plan que ellos nos quieren dar, que fue Hamas el primero. No, Hamas, eu non sou partidario de Hamas, pero sí, a xente, cuando no puede defenderse, a veces pierde el control y puede pasar lo que fixo Hamas. Pero Palestina existe. Solamente os voy a decir, existió toda a historia de la humanidad. Palestina existió antes de Jesucristo, antes de Moisés, antes de todos estos bíblicos. Pero a través de esta existencia, esta resistencia, porque existimos y resistimos. Nos somos un povo como vosotros. Os nenos, os estudantes da universidade en Gaza, por exemplo, na Cisjordania, hoxe os compañeros postos non poden ir á facultade. Non poden ni siquiera garantir pasear na rúa, debaixo dos escombros. Los 24 universidades que había en Gaza foron porrados no mapa. Sabedes que el 30% de los nenos han muerto, o sea, más de 30.000 nenos pequeños han muerto. Ahora están muriendo de fame, de bombas y de fame. ¿Por qué? Porque matar el futuro. Siempre mataron el presente, pero ahora pasan a matar el futuro. Eu non podo falar máis porque creo que hai especialistas que van a acompañarnos. Agradeceros vosotros e a universidade, sobre todo a Facultad de Filosofía hoxe, os profesores, director de la Fundación y Gomersindo y todo el resto, la Becidicana y todo el cuerpo de docente de Facultad de Filosofía y de la Universidad de Santiago de Compostela. Somos xentes que solamente loitamos dende hai máis de 100 anos simplemente para unha cosa
que solamente lo voy a decir para que entendades, para ser como vos, disfrutar de la verdade, poder ir ao colexio, poder comer, poder beber, poder disfrutar, poder rir, porque moitas veces a risa é moi importante forma de comunicación e se estamos de alguna maneira privándonos de poder tener unos chavales, unos jóvenes palestinos que tienen de alguna manera una ilusión para decir vamos a vivir. Os gobernos sabemos que funcionan de un xeito e os pueblos, nosotros nos interesan moito os pueblos, nos interesa despois a xente nova, sobre todo porque el futuro é esposo e vosotros podeis facer moito por Palestina e por vosotros tamén. E Palestina non está lejos, está en cada uno de nosotros. Moitas gracias. Moitas grazas, Galeb. Bueno, de xeito breve, porque o importante é logo o que nos van a comentar. Eu que quería sinalar, bueno, primeiro agradecer, por suposto, sempre o patrocinio da Fundación Araguanei e na dirección do profesor Sanllago nesta cátedra institucional que ten como título Diálogo entre culturas. Evidentemente, a palabra diálogo nunha facultade de filoloxía pois ten un simbolismo moi importante. E, además, estamos aquí nun foro de debate para expresar as opinións, para escoitar, para aprender, sobre todo nun mundo que parece que un pouco sombrío. Nos últimos 6 meses, 7 meses, estamos a falar casi dun mundo moi sombrío, non? Entón, o que temos que facer, ou a única arma que temos é a educación e a formación. É a clave para logo a curto e medio plazo poder superar estas eivas. Calquera outra das tipas de solución en base á forza, etc., xa se demostran ao longo da historia que non levan a ningún bo porto, non? E isto, pois, é a actividade, como vos dixo antes Foucault, pois, primeiro aquí, logo tendemos na Facultade de Ciencias da Comunicación e, bueno, eu que vos animo a que sigades un pouco a páxina web da cátedra, donde ali veñen todas as actividades. Isto quedará colgado na canle de YouTube en streaming, porque, bueno, para que poida escoitarse en calquer outro momento. Entonces, sen máis, pois nada, darvos as grazas por estar aquí e por asistir a este seminario. E sen máis, pois damos clausurada esta presentación e xa empezamos pois en 5 minutiños pois para ir en tempo e hora coa primeira presentación que, bueno, se centra un pouco en Afganistán. Entón, nada, pois moitísimas grazas a todas. Venga. Está preparado para as 12, como sabedes a presentación, ás 12:20 empezaríamos o acto, pero xa que estamos todos aquí, pois imos adiantar 5 minutos que ganamos, porque o obxectivo é rematar a tempo para que poidades facer todo o que teñades previsto facer, vale? Empezamos hoxe ca primeira das xornadas, nas que vai haber unhas intervencións un tanto extrañas. Supoño que a maioría de vos sorprendedes, porque aquí pon que está César Domínguez Prieto e o conocedes como profesor, verdade? Non é César Domínguez Prieto, é máis novo, verdade? Non é catedrático da universidade, pero César está de baixa, entón non pode estar, mandou a súa comunicación para que a lea David, vale? Que é o xerente da Fundación Araguanei. A continuación, haberá unha intervención que veredes polos ordenadores de Alison Phipps, da Universidade de Glasgow, que vai a falar sobre o escolasticidio e algo que é moi relevante aquí, que é o tema do que falaba antes, non? Do obxectivo lingüístico, do tema lingüístico do escolasticidio. E depois rematarei eu, que vos vou a presentar un pouco unha visión desde o mundo da economía, da análise de cales son os efectos, cales son as consecuencias que produce isto do escolasticidio. Rematará a xornada pola mañá intervindo María González, que é investigadora doutoral da Universidade da Coruña, que está traballando sobre temas, se non me equivoco, de análise de xénero. Mellor que o dixa ela.
Estaba encendido, acabo de apagalo. Vale, hola, que tal? Eu son investigadora predoutoral e ademais formo parte de distintos grupos activistas por Palestina, dentro da universidade, algúns deles. Teño aquí unha compañeira que está cun cartaz, non sei se dicirlle, se non vos importa que igual que o deixe aquí apoiado para que poda soltalo. Eu fago a miña tese sobre... Podemos deixalo aquí, que bueno, eu fago a miña tese sobre o impacto colonial e desmobilizador patriarcal da acción humanitaria e da acción académica en espazos como pode ser Palestina, Sáhara e Líbano. Entón, mañá vou falar, de feito, un pouco sobre a miña tese, hoxe solamente vou moderar o final da xornada. Xa nos damos por presentados todos, xa nos conocemos todos, cando menos os que imos intervir. Bueno, despois estará tamén Sara Vidal, que é unha investigadora doutoral da USC, que o seu obxecto vai a ser facer, por decirlo así, unha visión do que se tratou aquí para sentar o lugar ao debate previsto despois para que poidades intervir quen estedes interesados, vale? Entón, se vos parece, empezamos xa. Xa son casi 20, quedan 2 minutos, pero imos adiantarnos contra todo o habitual. Non ten peso. E entón, a partir de aí, cedo a palabra, se vos parece, a David para que presente a colaboración que nos enviou César acerca do escolasticidio, laufar académico como indicador do fin da civilidade. Cando queiras. Moitas gracias, Fuco, moitas gracias a todas e todos vos por encher esta... Non se me escoita? Agora? A ver... Así. Agora? Sí, vale. Bueno, boas tardes, bos días a todos e todas vos por acompañarnos. A verdade que é un gusto ver o Salón de Graos así de cheo. Esperamos que mañá sexa igual, o sea, que esperamos que vos sexa suficientemente interesante para acompañarnos durante as 2 xornadas. Nos desde a Fundación Araguanei é un privilexio, a verdade, a colaboración que estamos a manter coa Universidade de Santiago de Compostela para poder levar adiante esta cátedra que trata sobre o diálogo entre as culturas, do cal Foucault aquí a meu carón é director, xunto con Jesús Núñez Villaverde. Esta é unha actividade máis das que xa levamos feito durante este ano. Fixemos unha exposición que seguramente moitos de vos pudestes visitar na igrexa de Mazalelos, na igrexa da Universidade, sobre fotos xornalistas de Gaza tamén. Outras actividades tamén que tiveron que ver ca causa palestina, en filosofía, en dereito, e agora aquí en filoloxía, o cal estamos moi orgullosos de poder espallar por as facultades e por as diversas disciplinas da USC pois as nosas actividades, facervos partícipes e colaboradores activos. Bueno, a verdade é que é un gusto pois ver así a sala tan chea. Antes de comezar, quería ter unhas palabras de agradecemento para César Domínguez, que a verdade foi o impulsor desta iniciativa. Fai case un ano que vimos traballando na idea de poder facer estas xornadas, e lamentablemente, pois por razóns de saúde non nos pode acompañar hoxe. Mandámoslle un saudiño, esperamos que pronto se recupere. Se máis, bueno, teño o privilexio tamén de poder ser a súa voz hoxe aquí nesta xornada. Vou facer a lectura do seu traballo, da súa investigación, que leva o nome de Escolasticidio, lofer académico como indicador do fin da civilidade. Vou intentar facelo o máis ameno posible dentro de que é unha lectura, e temos tamén unha presentación preparada que xa a miña compañera Ana está pondo en marcha, na cal vades ver unha serie de vídeos que vou ir introducindo para acompañar a exposición, e tamén unha definición do concepto de escolasticidio, que ao final é o concepto, a idea principal que nos reúne para discutir durante estas 2 xornadas hoxe aquí e mañá en comunicación. Se máis, fago comezo da lectura do traballo de César. En febreiro de 2019, Ricardo Corradini, estudante de último curso de Medicina na Universidade de Siena, chegou á Universidade Islámica de Gaza para continuar a súa formación en cirurxía de emerxencia como parte do programa Erasmus+. Como primeiro estudante de intercambio en realizar estudos na Franxa de Gaza, Corradini converteuse de feito nun embaixador da iniciativa, abrindo o camiño para que outras 4 universidades italianas solicitasen participar no programa en Gaza, mentras que 3 estudantes de Gaza cursaron estudos en Siena.
Un programa de intercambio entre Italia e Gaza resulta particularmente significativo, dado que o goberno italiano, como outros estados membros da Unión Europea, designa a Hamas como organización terrorista. Erasmus Plus, porén, opera baixo os auspicios da Comisión Europea, o principal órgano executivo da Unión Europea. Este arranxo pon de relevo, por unha banda, as complexidades da gobernanza multinivel dentro da Unión Europea, onde conviven perspectivas diferentes sobre temas sensíveis como o terrorismo, e por outra, o principio da autonomía académica. Aínda que Corradini estudara na Cisjordania ocupada 2 anos antes, a súa decisión de centrarse na cirurxía de emerxencia en Gaza estivo influída polas circunstancias excepcionais da rexión. Estas incluían ao redor de 100 persoas sometidas a amputacións como resultado da resposta israelí ás protestas na fronteira de Gaza en 2018. Ao reflexionar sobre a súa experiencia, Corradini comentou: "Ao vir aquí, podo ver cos meus propios ollos, por desgraza, como é realmente a cirurxía de emerxencia. O semestre de Corradini en Gaza, incluindo a súa formación como ciruxán de guerra en 3 hospitais, o Hospital de Al-Shifa na cidade de Gaza, o Hospital de Al-Auda en Xabalia e o Hospital Nasser en Han Yunis, recóllese no documental Erasmus in Gaza, gañador de varios premios en 2022, dirixido por Chiara Besani e Mateo Delbo. Temos un vídeo sobre este documental que vamos ver a continuación. Parto tra 3 settimane, vado... Erasmus un po' particolare. Vado sulla striscia di Gaza. Riccardo, nice to meet you. È come si trattavano gli stranieri all'inizio del Novecento, che era una cosa assurda, no? Che ci fossero degli stranieri. You can see all Gaza from here. Come cazzo bisogna sentirsi quando ti dicono che ti arrivano le bombe addosso? It was like an earthquake. Sbagliavo tantissimo pensando che per me sarebbe stato più facile. Ti ritrovi di fronte a qualcosa che è decisamente più grande di te. Durante os ataques israelís agora en curso sobre Gaza, coñecidos como a Guerra Israel-Hamas de 2023-2025, os 3 hospitais nos que Corradini se formou foron atacados. O Hospital Al-Shifa resultou gravemente danado e quedou en ruínas tras a retirada das forzas israelís o 1 de abril de 2024. O Hospital Al-Auda, que colaboraba con Médicos Sen Fronteiras desde 2018, foi sitiado polas forzas israelís durante 4 días en maio e tivo que pechar. Tras a retirada das forzas israelís do Hospital Nasser a finais de abril, descubriuse unha foxa común con preto de 300 corpos de persoas maiores, mulleres e feridos con mans atadas e desposuídos da súa roupa. Traballei en situacións de vítimas masivas en todo o mundo, declarou o doutor de Médicos Sen Fronteiras Javid Abdelmoanin, e o cheiro do sangue é o mesmo onde queira que esteas, pero aquí en Gaza o horror golpea con forza. A destrucción en 2024 dos 3 hospitais nos que Corradini se formara 5 anos antes, como parte dun programa educativo entre a Unión Europea e os territorios palestinos ocupados en colaboración con a Universidade Islámica de Gaza, subliña a estreita relación entre o medicidio, a destrucción de instalacións médicas e o ataque á comunidade sanitaria, e o escolasticidio, a destrucción dos centros educativos e o ataque á comunidade académica. Ademais dos 3 hospitais que ofrecían formación ao alumnado da Universidade Islámica de Gaza, esta mesma universidade foi bombardeada e os seus edificios destruídos na noite do 10 de outubro de 2023. Case 2 meses despois, o profesor Soufiane Tayek, rector desta universidade e destacado investigador en física e matemáticas aplicadas, foi asasinado polas forzas de defensa de Israel nun ataque aéreo sobre o campo de refugiados de Xabalia, onde nacera 52 anos antes. O mundo está a presenciar o primeiro xenocidio retransmitido en tempo real polas súas vítimas e de forma incomprensible xustificado por Israel como conforme co dereito da guerra. Declararon o 3 de abril de 2024 as relatoras especiais da Organización das Nacións Unidas Talen Mofoken e Francesca Albanese. O medicidio e o escolasticidio
deben considerarse dúas dimensións fundamentais do xenocidio. Mentres que o termo homicidio se utilizou durante moito tempo para se referir á terminación da vida realizada por persoal médico profesional e evolucionou recentemente para significar a destrucción dun sistema sanitario total ou parcial co obxectivo de eliminar ou danar as condicións necesarias para salvar e manter con vida as persoas doentes e feridas no contexto do xenocidio en curso en Gaza, o termo escolasticidio semella xurdir exclusivamente deste contexto. As autoridades israelís xustificaron a destrucción dos hospitais Al-Shifa, Al-Auda, Nasser e da Universidade Islámica de Gaza, así como de numerosos outros hospitais e universidades en Gaza dende o 7 de outubro de 2023, alegando que estaban a ser utilizados por Hamas como centros de mando. O 11 de novembro de 2023, unha conta en árabe na rede de Twitter, agora X, xestionada polo Ministerio de Asuntos Exteriores de Israel, compartiu un vídeo que supostamente mostraba unha enfermeira do Hospital Al-Shifa afirmando que Hamas tomara o control da instalación e estaba a roubar morfina e combustible, mentras escoitaban explosións de fondo. A publicación foi posteriormente eliminada tras ser desmentida por France 24 e outros medios que revelaron que se trataba dun vídeo con actores de crise. Temos este vídeo que vamos a ver a continuación. I can't believe I'm doing this, but the world has to know what Hamas is making here. Taking over the entire hospital. A video of a supposed nurse accusing Hamas of blocking services at Al-Shifa Hospital in Palestine's Gaza has gone viral after many social media users questioned its authenticity. If you hear me, please leave, run away, don't stay here, please. Some claim the nurse in the video is actually Hannah Abutbul, a former Israel TV actress. France 24 investigated the video and determined that it was inauthentic. Due to several elements that we will explain, we have concluded that this video is a fake and that it is staged, or as you call it, crisis acting. However, Abutbul denied the allegations. Alguien que se le pareciera para culparlo de que había hecho este video falso. Y encontró a alguien con lentes parecidos. The video was also shared by the State of Israel's official page in Arabic, but was later deleted, raising eyebrows. A journalist also claimed he spoke to the medical personnel at the hospital, who said they've never seen the woman. Gaza's largest hospital, Al-Shifa, which houses 650 patients and thousands of displaced individuals, has recently been raided by the Israeli army, which alleges that Hamas has an underground command center in the hospital. A tese do profesor César Domínguez é que existe unha conexión íntima entre medicidio e escolasticidio, xa que ambos representan ataques mortais contra os dereitos humanos que buscan garantir, co obxectivo do pleno desenvolvemento da personalidade humana, os máis altos estándares posibles de saúde física e mental. Ademais, os hospitais universitarios, pola súa vinculación con institucións académicas, encarnan esta conexión. A Franxa de Gaza cobre unha superficie de 365 km², o que representa o 4,6% do tamaño da provincia da Coruña. A pesar do seu notable menor tamaño, Gaza ten o dobre de población que a Coruña e unha taxa de alfabetización superior, así como un número moi superior de universidades. Actualmente Israel bombardeou todas as institucións de educación superior en Gaza, a xa mencionada Universidade Islámica de Gaza, a Universidade Al-Azhar, a Universidade Aberta de Al-Quds, a Facultade Universitaria de Ciencias Aplicadas, a Universidade de Palestina, a Universidade de Israel, a Universidade de Gaza, a Universidade Al-Aqsa, o Colexio Técnico de Palestina, o Colexio de Enfermería de Palestina e o Colexio Árabe de Ciencias Aplicadas. Con data do 13 de novembro de 2024, máis de 12.000 estudantes foron asasinados e outros 19.000 resultaron feridos na Franxa de Gaza e na Cisxordania dende o 7 de outubro de 2023. Destas vítimas, 697 eran estudantes universitarios asasinados e 1.523 feridos en Gaza, mentras que 35 foron asasinados e 130 feridos na Cisxordania. Ao redor de 444 docentes e persoal administrativo do sector educativo foron asasinados e 2.491 resultaron feridos en Gaza, mentras que 117 profesores universitarios foron asasinados e 1.221 feridos. Ademais, 77 escolas foron destruídas e 171 resultaron gravemente danadas, incluindo 65 escolas da ONU. Este nivel de destrucción afectou a 625.000 estudantes de primaria e secundaria, así como a 90.000 estudantes universitarios, que agora se enfrentan a un segundo ano sen acceso á educación.
Segundo un informe de Librarians and Archivists with Palestine, máis de 22 arquivos, museos e bibliotecas en Gaza foron destruídos, danados ou saqueados polas forzas armadas israelís entre outubro de 2023 e xaneiro de 2024. Isto inclúe as bibliotecas das universidades mencionadas anteriormente, así como a librería e a biblioteca Samir Mansour, a biblioteca Diana Tamari Sabah, a biblioteca municipal de Gaza, a biblioteca Naim, a biblioteca comunitaria do Instituto de Desenvolvemento Educativo Canaán, a biblioteca Lubut, a biblioteca Al-Nahda e a biblioteca Al-Shuruj Al-Daem. Non é de extrañar que a magnitude da destrucción das institucións académicas e os asesinatos selectivos de docentes e estudantes en Gaza e na Cisjordania provocase unha forte resposta por parte de institucións académicas, investigadoras e estudantes de todo o mundo. Un exemplo disto é Scholars Against the War on Palestine, unha colección transnacional que reúne profesorado, persoal investigador, estudantes de posgrado nas áreas das humanidades, ciencias sociais, dereito, medicina, ciencias e tecnoloxías co obxectivo de poñer fin á guerra contra Palestina. Unha das reivindicacións desta coalición é a defensa do dereito palestino á educación, para o cal publicou un panfleto, que xa podemos ver na pantalla, datado entre o 14 e o 29 de febreiro de 2024, dedicado ao concepto de escolasticidio. O panfleto recoñece que o termo foi cuñado pola profesora da Universidade de Oxford, Carmen Abulsi, como comentaba Foucault ao principio da xornada, e define o escolasticidio como a destrucción sistemática, total ou parcial da vida educativa dun grupo nacional étnico, racial ou relixioso. Ademais, esta coalición enumera 18 actos, que xa vemos tamén na pantalla, que considera constitutivos de escolasticidio. 1. Asasinatos e execucións de profesorado universitario e de ensino básico e secundario, estudantes, persoal e administradores. 2. Provocar dano físico ou mental ao profesorado, estudantes, persoal e administradores. 3. Detención, arresto e encarcelamento de profesorado, estudantes, persoal e administradores. 4. Peche de institucións educativas e ou interrupción das súas operacións cotiás. 5. Bombardeo e demolición das institucións educativas. 6. Restricción do acceso do profesorado, estudantes e persoal ás institucións educativas. 7. Acoso sistemático, intimidación e violencia psicolóxica contra profesorado, estudantes, persoal e administradores. 8. Invasión das institucións educativas. 9. Impedir o intercambio académico en todas as súas formas. 10. Destrucción e ou saqueo de recursos docentes e de investigación, incluídas bibliotecas, arquivos e laboratorios, así como das instalacións que apoian o proceso educativo como patios de recreo, campos deportivos, espazos escénicos, comedores e residencias estudantís. 11. Obstrucción da creación de novas estruturas educativas. 12. Dificultar o acceso a internet, interromper o suministro eléctrico e impedir a entrada libre de materiais educativos, incluídos libros e equipamento de laboratorio. 13. Impedir a contratación de persoal académico e denegar a súa entrada nas institucións mediante o rexitamento de visados e outras restriccións. 14. Impedir a importación de materiais esenciais para a reconstrucción de escolas e universidades danadas. 15. Sitiar escolas e universidades e usalas como cuartéis, bases logísticas, centros operativos, depósitos de armas e munición, centros de detención e interrogatorio. 16. Interromper o financiamento internacional e nacional das institucións educativas. 17. Revogar os dereitos de residencia de estudantes ou académicos palestinos que queiran acceder a oportunidades educativas no estranxeiro. E 18. Negar o acceso á educación a presos políticos, incluídos menores detidos. Do mesmo xeito que o 7 de outubro de 2023 non foi ningún estalido illado de violencia letal por parte de Hamas e outros grupos, nin o punto de partida do contexto histórico ao que Israel di responder, as acusacións israelís sobre o uso militar de instalacións educativas en Gaza e a estrategia do escolasticidio tamén son anteriores a este momento. Nun vídeo de 2014 publicado na canle de YouTube das Forzas de Defensa de Israel titulado "Que está facendo Hamas coas escolas e os hospitais en Gaza?", unha voz pregunta que se agocha detrás das escolas e responde: armas, lanzadores de foguetes, ocultos e casas cheas de explosivos literalmente detrás das escolas. A continuación, escoítase un oficial militar dicindo: todos estes explosivos teñen cables conectados, todos están activados. Esta casa está preto dunha escola da ONU. Tanto antes como despois, a mesma voz afirma que estes usos ilegais tamén se producen en hospitais, clínicas, servizos de emerxencia, fontes de auga e mezquitas. E vemos este vídeo. What's behind Wafa Hospital in Gaza? The answer? Terrorists. As you can see here, Hamas fires at IDF forces from within Wafa Hospital. It knows that the IDF tries to minimize harm to civilian buildings
when acting against Hamas. كل مشان مستشفى الوفاء يعني مأكد فيش حدا غاد من المرضى؟ حكيت معاه حكى لي انه بالنسبه له ما في اي طواقم طبيه موجوده ولا مرضى. This secondary explosion proves that weapons were being stored in the hospital when the IDF struck. Hamas uses civilian buildings in Gaza for its terror activity. It hides in them, shoots from them, stores weapons in them, and builds tunnels underneath them. What's behind schools in Gaza? Weapons, concealed rocket launchers, and booby-trapped houses literally behind schools. כל המטענים מונפפים עם חוטים, הכל מחובר, בית שצמוד לבית ספר של האו"ם. Here, you can see rockets intended to hit Israeli civilians being fired from a school. What's behind rescue services in Gaza? Terrorists who use ambulances for their purposes instead of saving lives. What's behind water sources in Gaza City? Rocket launchers. What's inside a mosque? Weapons used for terror. So, what is really going on here? Civilian infrastructure, which is meant to serve the local Palestinian population, become centers of terror activity meant to harm Israeli civilians and soldiers. Hamas's brutality does not stop with schools, mosques, hospitals, clinics, and ambulances. Xa estamos chegando ao final. O profesor César Domínguez propón encadrar esta situación no marco dun lawfare académico que define como a estrategia adoptada polo exército e o goberno israelís para legitimar os ataques contra infraestructuras educativas en paralelo coas médicas, desplazando a responsabilidade destes ataques cara aos propios palestinos. Por exemplo, o portavoz do goberno israelí, David Menser, declarou o 12 de setembro de 2024 en relación co ataque a unha escola da Axencia das Nacións Unidas para os refuxiados de Palestina en Oriente Próximo que fora convertida en refuxio na zona de Al-Hauni, do campo de refuxiados de Nuseirat, que xa non era unha escola e, polo tanto, se convertera nun obxectivo lexítimo, porque jamás a utilizara para lanzar ataques. Morreron 18 persoas, incluídas 6 traballadores da UNRWA, e máis de 44 resultaron feridas. O escolasticidio, en canto a destrucción dun sistema educativo e dano físico e psicolóxico inflixido aos membros da comunidade académica, é un dos actos xenocidas recoñecidos pola Convención das Nacións Unidas sobre o xenocidio. A destrucción de instalacións académicas, dende aulas até bibliotecas e arquivos, e os asesinatos selectivos de profesorado, estudantado e persoal universitario e escolar exemplifican o tipo de gobernanza necropolítica exercido polas autoridades israelís na Gaza ocupada e tamén na Cisjordania. O escolasticidio xunto co medicidio cumple un papel fundamental no desenvolvemento inverso, un subdesenvolvemento baseado na descivilianización, a negación da condición de civil na medida en que todo e todos son obxectivos militares e a deshumanización do pobo palestino. Estas estrategias moi probablemente serán centrais cando o Tribunal Internacional de Xustiza examine a intención xenocida das autoridades israelís. Hai ano e medio, o profesor israelí e membro da Academia Británica das Ciencias Sociais, Nev Gordon, comentou a destrucción do sistema educativo palestina afirmando: os danos de 3 meses levarán entre 10 e 20 anos en ser reparados. A día de hoxe, o cómputo pasa a ser aproximadamente entre 60 e 120 anos. Moitas gracias. Bueno, estadesme vendo co vídeo e vos aproveito para avisar. Os códigos QR que están impresos están do revés. Si queredes ver o de mañá, o que funciona é o primeiro, o de hoxe, e para o de hoxe funciona de mañá. Estou avisando a todos os que mandei o aviso e foron máis de 100, co cual ainda non cheguei a todos. Pero bueno, se alguén
sabe pois que ajuda a difundir este erro que houbo. Aparte desto, ahora a segunda intervención vai a ser unha intervención grabada. A intervención en inglés está subtitulada en castelán, co cual espero que poidades seguila tanto por inglés como por castelán. Metémola xa cando queiras. É a profesora Alison Phillips, que non pode estar con nós porque estaba voando ao día de hoxe, está voando camiño de Nova York para unha reunión sobre estes temas, co cual nos dixo que sentindo moito non podía nin estar presencialmente nin estar mesmo intervindo en directo, vale? Cando queiras. Good morning or good afternoon or possibly good evening to you. My name's Alison Phipps. I hold the UNESCO Chair for Refugee Integration through Education, Languages and the Arts at the University of Glasgow. And for the last 15 years, I've been the principal investigator on a range of different research projects and teaching projects in the Gaza Strip with my colleagues in the Islamic University of Gaza. Together, we've written articles, we've led research projects, we've undertaken much cultural work, particularly with languages and particularly with applied linguistics. We've trained teachers in the teaching of Arabic as a foreign language for humanitarian aid workers, and we've trained teachers in the ways of teaching young people, but also understanding different nuances with gender-based violence in particular. In all of this, we found that the desire to erase a culture has been part of the scholasticide that our colleagues in Gaza have been experiencing at the hands of the leadership of the State of Israel through this particular phase of what has been a 77-year-long campaign against the Palestinian people, their culture, their language, their educational structures, and their existence. The paper that I'm presenting to you includes poetry. It also includes some philosophical thinking, and it is entitled Scholarship to Break Your Heart, Finding the Words as an Urgent Linguistic Task. On the 30th of January 2023, I was enraged by the withdrawal of funding to UNRWA, the United Nations Relief and Works Agency. This is the agency responsible for the provision of state-level support to Palestinian refugees who have been registered as refugees since 1948 within the occupied Palestinian territories. Without UNRWA, there is no support to educational institutions. The training of teachers for UNRWA is undertaken by UNESCO. The delivery of education is undertaken by UNRWA in the UNRWA schools, but also by so much more, which is about the feeding of people in the Gaza Strip, the provision of refugee camps by UNRWA to people registered as refugees in the UNRWA Strip. So the withdrawal of funding to UNRWA by rich world countries, which occurred on the 30th of January 2023, and a couple of days after the International Court of Justice had ruled that the Palestinian people were indeed a group who were indeed subject by Israel to a plausible situation of genocide, which required all signatures to the Genocide Convention to take all possible measures to prevent the continuation of the risk of genocide under these circumstances. That situation left me reeling. I was already reeling from the daily news I was receiving from my friends and colleagues of 15 years in the Gaza Strip. I already knew of at least 120 people related to the projects and the students and the staff I had taught who had been murdered in the bombing campaigns and who I'd been working with for 15 years.
So what did I do? What can we do in the face of scholasticide? What can we do when international norms and mores are set aside? What can we do when the United Nations ceases to be the world's primary body for peace and reconciliation, for negotiation, for international norms which have been agreed over more than 75 years since the end of World War II? What can we do as scholars ourselves when our colleagues are suffering and are constantly at risk? For me, in many ways, I find myself in a strangely privileged and yet, of course, unenviable position in that I was already communicating with my colleagues on a daily basis in Gaza. I already knew the geography of the Gaza Strip intimately. I'd visited the Gaza Strip. I'd been evacuated from the Gaza Strip. So it was really important to me to do something clear that told my colleagues who were feeling utterly isolated and alienated in the Gaza Strip back in January 2024 that it was necessary for me to write and speak out, and to speak out from the positions that I had. So the writing that I began to do was poetic. I am a poet. I write poetry regularly, and my muse sadly tends to be violations of people's human rights, particularly when their land and their culture and their traditions are taken from them. My muse is grief. My muse is heartbreak. And I've, throughout my intellectual career, but particularly in recent years, found myself writing increasingly about the pedagogy and the scholarship of heartbreak. In the face of the failure of my own discipline, intercultural studies, to prevent this genocide, but also the genocidal actions which have been occurring within Sudan and the Tigray region of northern Ethiopia and in Myanmar. It has been necessary for me to examine the means of communication that we use and to think differently about this, because our scholarship, our writing of journal articles and textbooks has not been sufficient as a form of education in higher education to prevent the killing of my colleagues, the mass killing of my colleagues under what is termed scholasticide. When I began, the writing was poetic, and I tailored it to be post-length pieces that I could put across social media. And I let that be the disciplining framework. But I also turned to other disciplining frameworks within my own life. I turned to the writing in the tradition of the Psalms, the Law, and the Prophets, one which is shared across the religions of the book. And I found myself resting on language and turning my own daily disciplines into one of public speech and writing, and posting these short verses on my various social media feeds. I also found myself following my previous studies of poetry and the ways in which poets and playwrights had resisted genocide, the ways that philosophers had resisted genocide or written about it in an attempt to use language to come to terms with what language could but maybe could not do. And most particularly for me, this was from my studies as a German scholar. I found myself turning to Victor Klemperer's diaries in Lingua Tertia Imperiale, which were strong linguistic reference points. They were published in English as I Shall Bear Witness to the Bitter End and The Lesser Evil in the 1980s. And in these diaries, Victor Klemperer, an intellectual living in Nazi Germany, charts the collapsing language of the Third Reich, clings on to words and examines their hollowing out through propaganda. I also turned to the poetry and the plays of Bertolt Brecht, who has been a constant compass in my own work for many, many years now. And I found lines from texts like Mother Courage and Her Children, but also his poem Schlechte Zeit für Lyrik, A Bad Time for Poetry, were important reference points. And in that particular poem, Brecht says this in German:
In mir streiten sich die Begeisterung über den blühenden Apfelbaum und das Entsetzen über die Reden des Anstreiches, aber nur das Zweite drängt mich zum Schreibtisch. In me, the enthusiasm for the blossoming apple tree and the horror at the speeches of the painter, which was a reference to Hitler, argue within me, but it's only the second that forces me to my writing desk. And in there, I also felt this myself, 5 o'clock every morning, waking up, reading the news, reading the messages from my colleagues, and then turning them into semi-verbatim poetry or theatre or documentary. Cries, I thought, maybe, to start with. I wasn't quite sure what I was writing. In the face of scholasticide, in the face of the collapse of language, as my colleagues found it almost impossible to bring what was happening to them in Gaza into speech, when it wasn't safe for them to bring it into speech. Having lost our dear colleague, Dr. Rafat Alaria, whose poetry is world-renowned and who was an extraordinary translator, but also a principal investigator on one of the projects that I had funded on theatre and culture for women in the Gaza Strip back in March 2023, then I was really taken by the fact that my colleagues couldn't find ways of expressing what was happening, and at the same time really reflecting on that particular form of scholasticized and erasure, which is horror, which is disbelief, which is the collapse of understanding, which is the disappearance of all intellectual and philosophical framings that have previously held good. What is education during scholasticide? How do we educate when our scholars are being slaughtered in front of our eyes and that slaughter is live streamed? How do we understand when the reference points for understanding have not served us? How can we teach critically when our very critical education appears to have served us nothing in our attempts? In the face of all of these collapses, I have found that insisting on writing, yes, on turning back to scholarship and writing with others, but also the writing of poetic texts as documentary diary excerpts in the manner of Victor Klemperer, but not in the prose or poetry that he adopts. I've adopted my own here, has been absolutely vital. And with it being really clear and faced with my own muse, of what Ruth Behar calls in anthropology the anthropological maxim, that anthropology itself is nothing if it does not break your heart. And that my own use of rhetoric and style in scholarship needed, in that case, to honestly reflect the heartbreak and the loss that I too had been experiencing. My colleague, Khawla Badwan, had the same feeling in her bones. And after I'd been posting my own texts for maybe about 3 or 4 weeks, she joined me. My very first post was this: I wake early, check names of the overnight dead, give thanks each day, colleagues and friends survive. Scrape, scrope, and upload evidence to archive genocide. Each entry hand-fasting to justice, and I beg for mercy from whoever may bestow it. Praise be for the 2 green ticks that say the starving eyes are still reading. Praise be for quiet care behind the glare that asks how to help and give. Praise be for thinkers who ask the questions that open our hearts. Praise be for the nausea that fills the throat at what we witness. It tells us our hearts are breaking. Praise be for the lawyers who bring words of justice from afar. A sad thanking for the sobbing of an editor, a listener, then the hardest movements of the soul, the search for love for those who boast of frenzied killing. Those last 3 were published in a short publication by Wild Goose
books called Call and No Response, 30 Prayers in Genocidal Times. And they're written very much in the tradition of the Psalms and the Old Testament, of prayers which called out the wicked, of prayers which called for mercy, of forms of oracle which condemn, which say, "Hear, O people, what is being done." And so in many ways, my analysis of those has also been quite theological. The forms have changed over time. And when Howler responded to my call with no response, we became two scholars and poets of scholasticide, two people both experiencing the loss of often the same colleagues, but also family members in the Gaza Strip. Howler is also a linguist, a Palestinian intellectual and an academic from Gaza. And her reply on the 3rd of February told me that I was no longer shouting into a void, and that the silencing and muting that has been part of the scholasticide experienced in Western universities was over. That allied together, we had a louder voice and a stronger forensic intellect of language and linguistics. And so it began, the response to the call, and what we as linguists would call a languaging of the genocide, an active quest for words from the rubble of our sanity as our very meanings and semantics were blown to pieces. For enough dust and spent bombshells and rubble, enough blood and bone and courage to make meaning and make language, make poetry, make prayer in our respective traditions, anguish and cries, piling up like these words I've just used with you, emerging from their caged and besieged silence. Through this, I found myself also reading United Nations and human rights legal experts and scholars avidly, even as those scholars within the Gaza Strip have been destroyed and their scholarship destroyed. For understanding and to repair my own fraying sanity at what I was experiencing. The law was a comfortable thing, especially the words of the South African legal team and the work of Daniel Machover and Heidi Matthews, and most of all, Francesca Albanese, my colleague, the United Nations Special Rapporteur for the occupied Palestinian territories since 1968. Her work in the anatomy of genocide particularly, but also her previous reports and subsequent reports to the UN Committee on Human Rights, together with journalists in Gaza who are bearing too much alone without their international colleagues able to join them. All of these have been like cool spring water to parched intellect. These have been the intellectual and legal coordinates of my sanity, enabling me to rebuild a language, but also to bear witness in poetry to what they tell of in their legal analysis. But as Padraig Tuma, the poet, says, and you should listen to his poetry in Unbound on the On Being podcast, he says that precision won't do for this kind of healing. There is no word big enough for the hell that is survived. And I think in the face of scholasticide, particularly for my colleagues, it is the work of poetry that appears for them, as they tell me daily, in response to my own words of poetry and those of Howler, that it isn't the precision of our language, it's the witness bearing, the constancy, the commitment, the honesty, the news bearing. It's not the quality of a poetic output. It is much more the promise to be present and keep vigil. And as a poet and person who prays, together with the traditions artistically and intellectually from which I draw inspiration, it was the spare language of a crying in the wilderness, out of the abyss, which helped my words flow again, even in the silence. As I began the writing, the catkins were lengthening on the hazel bush below my desk, the snowdrops daring to make an appearance. The genocidal news of war crimes and ethnic cleansing, of the deep suffering of my friends of 15 years, was barely containable, and it compelled me to language what was quite literally unspeakable. For we would say,
to each other again and again. Hawla and I, and my colleagues and I, in Gaza and here in Scotland, we have no words, no words, no words, we would say, in tears. We don't know what to say, we would say. Unfathomable it is. Insane, we would say. And so it became a task to counter the destruction of words for life and courage, for thanksgiving and praise, for petition and conditions for language to live with these ancient templates for resistance common to the religions of the book. And as the responses came, we began, as Hawla puts it, to braid with a language, to make something strong enough to contain, to be a call and a container and a response and a rope of words and meaning out of the abyss during the very scholasticide. We call these cries. Many now call them poems. Over time, what they are and what they've been called has also undergone semantic shift. A cry is raw. It escapes the body from the prior structures of thought and language. It's not yet been subject to categories of genre or structure of thought and language. It's not yet been subject to the categories of genre or critique. It is the start of healing and of helping, this raw, vulnerable place, this place of collapse, this place of hospicing all that we knew intellectually and in concrete linguistic terms. So we offer the cries in their rawest forms, not greatly tidied up or overly edited, but sitting as a diary of the destruction and of scholasticide of so much we have loved, of the effort to find courage and faith, even cheerfulness on occasion. We're not seeking literary accolades with this work. We are seeking to language and to cry with the pain of the land of Palestine, to refuse erasure and to document our daily insistence on the work of love. And so to close, I'd like to just read a few of my most recent offerings in this regard. And these come from the time since the inauguration of the latest president of the United States, and some of the language that has come around this. First of all, one which responds to the doubt that is in many people's minds and the way that much of the propaganda has got people in with the weeds. It's called But Surely. But surely the attacks of the 7th of October justify. But I know a Jewish woman. She is very confronted with the support for Palestinian people. But surely 17,000 children killed is not an issue, because it was Israel doing the killing and us, the good guys. Surely those views I found abhorrent must just suffer their inevitable fate. Surely international law and moral clarity cannot hold sway over these my now awkward feelings. Surely this genocide must somehow be justifiable without my needing to find a different opinion to one I buy with my internet provider and subscription to the news, without me having to dig deeper for mercy and love. Surely, surely. Lost. Words are broken into thousands of pieces, like the children being pieced together by doctors, who later are pieced together by those who remain, who are themselves in pieces, like the prayers for peace in pieces. For Hossam Shabbat. In Gaza, the wounded is killed. Every wound you saw, you told the world. You were meticulous in your reporting. Your eyes saw the worst of what humans do. You showed us too, begging us to make it stop, to make the genocide stop. In Gaza, the wounded is killed. May the peace denied you in life be abundantly yours in death, and may justice be swift for the crime of your death. And finally,
peace. Don't talk of peace. Don't ask for peace. Don't study peace or even say peace. No peace for Palestine. Palestine will not be free. No protesting for peace, no peace vigils, no prayers for peace, no way to peace, no talk of peace, no peace talks. We cannot have peace. The forever war is our only hope of securing no peace, etc. It, you know, the situation, quotes, with what's happening, end quotes, quotes, with the world, end quotes, etc. Keep telling, even when words have failed and been codified in the vaguest of semantics, etc. Thank you so much for listening. I wish you well with your studies in these difficult times, and I wish that you too will keep doing this work of reaching for words in the face of their destruction. Thank you. Bueno, agora tócame a min. Falar despois do resto dache unha ventaxa que xa sabes o que dixeron e dache un inconvinte, que xa dixeron cousas que mellor te ibas decir. Para non pasarme do tempo, cando menos demasiado, o que fixen foi escribir, porque algún que me conoce, que me padece en clase, sabe que empezo a falar e non paro. Unha recomendación depois de escoitar a intervención de Alison, especialmente os estudantes de filoloxía, lede os diarios de Víctor Klemperer, donde analiza como deturparon o idioma para falar de cousas que non eran certas e aproveitarse, cousa que se está pasando moito tamén hoxe, donde fala de liberdade que non a defende, quen a ataca, donde falan de xustiza quen é inxusto. Entón, por eso, especialmente nunha facultade de filoloxía, conmínovos e encárgovos que fagades eso. Vou a un de máis cerca, supoño que conocedes a Manuel María, un dos poemas favoritos para min del, que é Canción para cantar todos os días, di algo así como: seríamos sin lingua uns ninguén, unhas cantas galiñas desplumadas, os nosos enemigos saben ben que as palabras vencen as espadas, e é certo. Por eso, falar hoxe aquí do escolasticidio, enlazo co que vos comecei a decir no seu momento, é falar dun termo que non se usaba. E o que nós temos que intentar aquí é visibilizar ou visualizar a súa existencia e un ataque aos dereitos humanos dende o rigor e dende o criterio. Non é, para min, alegre estar aquí, non é algo bo, porque o malo é que temos que falar desto. A parte boa é que falemos, pero o malo é que teñamos que falalo, que teñamos que falar de que hai xente que non pode estudar, que hai xente que non pode formarse. Como vos direi, isto vai a ter importancia en moitos temas. Un profesor, un historiador económico que se chama Carlo Cipolla, calquera destes que vou ir falando vos recomendo que o leades e tedes tempo, inda que non seades economistas, inda que non seades xuristas, dá igual, merece sempre a pena ler os traballos da xente que sabe do que fala, dos expertos realmente e non dos das tertulias, non? Pois Carlo Cipolla distinguía os efectos da xente na sociedade en 4 grupos. Hainos intelixentes, hainos altruistas, hainos malvados e hainos estúpidos. De que dependía que foras dun grupo ou doutro, de se o que tú facías beneficiaba ou non o resto da sociedade e te beneficiaba ou non a ti. É un traballo que vos recomendo, é pequeniño e ten un título moi divertido. Se chama Tratado sobre a estupidez humana. Vale? E ten 2 conceptos moi importantes. Un é este, por exemplo, un malvado, que dos que eu falarei aquí, son os que, cando fan algo, o fan para o seu ben perxudicando o resto. Non? Cando Trump, por exemplo, di imos votar os palestinos e aí montamos la Riviera en Gaza e aí vamos a facer moita pasta, ese é un paradigma de un malvado, e moi malvado, verdade? Porque o que fai é roubar o resto e quedarse el.
Os estúpidos son os que fan dano ao resto e se fan dano a eles. Calquera que comece unha guerra é estúpido por definición, porque eles tampouco gañan. Nunha guerra ninguén gaña. Os altruístas son os que fan algo en favor do resto. Nunha guerra son moi importantes, porque son os que permiten moitas veces que viva a xente. Que viva a xente necesitada, a xente que ten problemas. E é fundamental que poidan desenvolver esta porción, non? E os intelixentes son os que benefician o resto e se benefician eles tamén. Bueno, vou co que iba. En principio, en situación de paz, cando non hai conflictos, ou cando hai conflictos reducidos que podemos controlar e solucionar aplicando as regras e as normas habituais na que castigamos os que inciden eso, no que as necesidades vitais están máis ou menos cubertas, sempre podemos aumentar a nosa capacidade de produción, sempre podemos ter un desenvolvemento económico positivo, maior ou menor, pero bueno, tan mal non estamos. A presenza de persoas e grupos que para coexionarse, fortalecerse ou favorecerse promoven en exclusividade os seus valores, adoptan políticas para debilitar, discriminar, roubar ou mesmo eliminar a persoas de outros grupos, e na actualidade hai máis dos que debería, presentan un problema, porque desde criterios de eficiencia económica, é dicir, de acadar cos nosos recursos o mellor emprego posible, resulta que adoptan posturas dogmáticas, posturas intolerantes, poñen por riba o seu beneficio exclusivo para manter o seu poder nun territorio, para expulsar a xente dese territorio, e, dende logo, o que fan é comportarse no mellor dos casos como estúpidos e na maioría dos casos como malvados. Despois da Segunda Guerra Mundial, os que estudamos dereito, sabemos que os estados decidiron darse cunha organización, cunha serie de organismos, de entidades supranacionais que estableceran unhas normas de dereito internacional, se crean as cartas de dereitos humanos que supoño que conocedes dos anos no comezo das Nacións Unidas, e tamén, despois da Segunda Guerra Mundial, empeza a nomearse outro concepto que aquí xa saleu, que é o do xenocidio. O xenocidio xurde, quen o crea, quen o inventa, porque é un neoloxismo, claro, agora para vos que estades, o que estamos no 2025 non é tanto, pero é no ano 1947, creo que un abogado que se chamaba Raphael Lemkin utilizou o termo etnocidio, ou xenocidio, mellor dito, perdón, xenocidio para referirse ao que a política dos nazis co pobo polaco que intentaba destruílo. Non só dos nazis, senón que houve máis povos que destruíron o pobo polaco. E a raíz de aí, en 1948, se asina a Convención para a Prevención e Sanción do Delito de Xenocidio. Xa houbera xenocidios antes, en toda a historia houve xenocidios, vale? Pero non tiña un nome, para que vexadas a importancia. Matabas a xente, pero non tiñamos como chamalo. Ahora, cando alguén fala de xenocidio, todos sabemos de que estamos falando, verdade? Sabemos que é algo malo, que é algo perseguir, que é algo que vai en contra dos dereitos humanos. Quero decir unha cousa importante. Cando o Estatuto de Roma crea a Corte Penal Internacional, hasta 1998 non se crea, o que pretende xulgar o comportamento de gobernantes, de funcionarios estatais e de particulares, a título individual. Con bo criterio, na miña opinión, considera que non son responsables das actividades nin os estados no seu conxunto, nin as sociedades no seu conxunto, senón os individuos que cometen esas conductas punibles. O remate volverei sobre isto. Se o xenocidio afecta xa ao benestar dun pobo e a capacidade de crear porque destrúe o seu patrimonio, mata a xente, que tamén é capital a efectos de desenvolver estas actividades, o escolasticidio, que busca a destrucción das institucións educativas, dos docentes e dos discentes do grupo atacado, resulta un caso máis grave. Por qué? Porque non só destrúe un capital, non só destrúe infraestructuras, esténdese moito máis no tempo, como veremos dentro de un ratiño. Porque rompe a cadea de transmisión da cultura, porque impide que as novas xeracións aprendan o que necesiten aprender e, sobre todo, no seu referente cultural. Desde o punto de vista dos custos asumidos, o goberno xenocida, que comete os seus actos delituosos, mata a poboación e será condenado
aínda que solo sea como no caso actual do goberno israelí, do exército israelí, de forma declarativa. Non hai mecanismos para poder impoñerse, ou os poucos que temos non se están aplicando. Pero co xenocidio cultural ainda hai outra parte máis importante, que é que incluso asumimos o pobo sometido. E vos poño un exemplo. Cando eu decidín falar en galego, cando tiña máis ou menos 12 anos, decidín que me iba a pasar o galego, vale? E meu pai e meu avó se preocuparon. Sabedes por qué? Porque a eles lles zoscaban na escola se falaban galego. E iso rompía a transmisión da cultura. Chega un momento no que o pobo sometido pode admitir e pode aceptar e pode mesmo promover esa cultura xenocida cultural, esa política xenocida cultural. Por qué? Porque asumen que criando os seus fillos na idioma ou na cultura dominante van ter máis oportunidade de vida. E isto é outro elemento moi importante cando falamos do escolasticidio. Tamén se xustifican dentro destes xenocidios culturais algo que é, para min, do máis reprobable que poidamos pensar, que é o uso da violación como arma de guerra. Un tema que seguro que María sabe moito mellor que a min, porque o está traballando. Solo vos vou a decir unha cita, vale? Non sei se conocedes a Queipo de Llano. Non houbo persoa máis infame. Como el sí, pero máis non. Unha cita del, vale? Talmente como decía, dice, para xustificar as violacións masivas das mulleres, decía: estas comunistas e anarquistas se lo merecen, non he estado jugando al amor libre, ahora por lo menos sabrán lo que son hombres de verdad y no milicianos maricas, no se van a librar por mucho que forcejeen y pataleen. Por desgraza, isto que pasaba no ano 1936 sigue pasando hoxe, porque o sigues escoitando de labios de machistas para referirse a mulleres. E non falo de países que estén en guerra, ni moito menos. Aquí o escoitades, e o vedes nas regras, nas redes, e o escoitades nas conversacións, verdade? Nun mercado que ademais está marcado pola igualdade, o escolasticidio ten outra parte moi importante. Sabedes cal é? Cada vez estamos acumulando máis a riqueza. Non sei se o sabedes, o último informe do Global Wealth Report decía que o 1,5% da poboación máis rica do mundo ten o 47,5% da riqueza. Mentras que o 39,5%, por dar o dato exacto, máis pobre, ten o 0,5% da riqueza mundial. E por que isto é importante no escolasticidio? Moi fácil. Porque o capital físico, cando falo de capital físico falo de edificios, falo de máquinas, falo de cartos, falo de calquera cousa que non sea unha persoa. Se pode negociar, se pode vender, se pode roubar, vale? Pero o capital humano, as persoas, como valor a hora de adquirir formación e de poder desenvolver unha actividade, teñen un carácter intrínseco. O que quere decir eso? Que o ten a persoa que o ten e non cho poden roubar. E cal é o problema do escolasticidio? Que estamos afectando contra as persoas que están no momento de adquirir ese capital humano. E se non adquires o capital humano nos momentos no que eres máis rico, no que eres máis capaz, no que tes mellor capacidade, dificilmente poderás despois acceder a ese capital, a esa riqueza no momento de que poidades desenvolver o voso traballo. Cal é o problema entón do escolasticismo a parte dos que xa vun? Por suposto, se destroza capital humano, destrozase as escolas, destrozanse as infraestructuras, destrozase as docentes que poden desenvolver esa actividade. Vale? Pero, para todo isto hai solución. Que solución temos? Unha sinxela. Cando acaba o conflicto se pode recuperar. Para que vos fagades unha idea, como ben dixo aquí cando estaba Jaleb, isto do escolasticidio non é algo recente, empezou a falarse agora, pero xa se leva facendo desde sempre. No ano 47 Palestina xa o padeceu, e despois no 63, e despois no 73, e así, hasta o día de hoxe. Que ocorre? Tan pronto houbo, estou pasando pa diante, porque para non
alonxarme demasiado e para que me dé tempo a falar de moitas cousas, estou indo cara adiante e cara atrás. Vos explico, no ano 2014 hubo unha conferencia de doadores para reconstruir Gaza despois da invasión de Israel de 2014. Estamos en 2025. No 2014 Israel invade, bueno, no 2014 Israel invade e despois hai esa conferencia da ONU para conseguir cartos. E non só desde o punto de vista público, desde o punto de vista particular tamén. Jaleb Jaber non lle importará que diga que ele é un filántropo no ámbito de Palestina. Cando no marco desta campaña, se non me equivoco, e podría correxirme se non é certo, pero eu teño idea de que unha das cousas que fixo foi financiar actividades do audiovisual, crear recursos para poder gravar audiovisual ali, que é o seu ámbito un dos seus ámbitos de traballo aquí. Quero dicir, o que simplemente é material, o que simplemente é infraestructura, se pode arreglar. Acaba, chegamos con cartos, chegamos con xente de fora e o arreglamos. Sabedes por que isto se arregla moi fácil? Porque é negocio. Cando moitos se enfadan e dicen é que o Estado español está lle dando cartos a Palestina. Non lle dá cartos a Palestina. Normalmente lle dá cartos a empresas españolas para que vayan desenvolver o seu traballo a Palestina. Non estamos dando cartos fora, estamos dando cartos aquí para que realicen algo fora. Que ocorre co escolasticidio? Primeiro, matamos a xente. Cando digo matamos, digo eliminamos a posibilidade de que a xente enraizada nesa cultura poida desenvolver a súa actividade. Porque non se trata só de que aprendades filoloxía, dereito, enxeñería, que iso se pode facer en calquera lado. Jaleb Jaber Ibrahim veu aquí a aprender medicina, como estudante de medicina. E iso se pode facer, e mira, despois che pode ir ben no teu traballo, podes acceder a vos postos de traballo e podes chegar a axudar a túa comunidade de partida. Pero cando matas as persoas que van facer esa actividade como dicilo, enraizada no que é a cultura, o pobo no que se desenvolve, non tes esa capacidade hasta que volves formar esas persoas. Algúns marchan e poderán volver, pero a maioría morren. Supoño que conocedes todos o cadro A derradeira lección do mestre de Castelao. Estuvo aquí non hai moito tempo na Cidade da Cultura e vos direi que eu subín a velo todas as semanas. Mentras estuvo todas as semanas iba. Iba máis ou menos esta hora, cando non había xente, me sentaba en frente do... A primeira vez que me vivo o vixiante quedou asustado, como dicindo, a ver que vai facer este tipo. Depois xa me deixaba e quedaba eu solo co cadro moitas veces. Que representa? Que están matando a quen pode formar a xente na súa cultura. E despois saberá que formar a xente para que o poida facer, se é que queda alguén que pode facelo. O exilio é menos grave, porque despois poderá recuperarse, pero sigue sendo grave. Mirade, e queda outra discriminación moi importante, que esta tamén é específica do escolasticidio. Un economista moi famoso morreu, tamén vos recomendo que leades calquera cousa del, chamábase Gary Stanley Becker, Gary Becker, non? Premio Nobel de Economía, e que ademais redactaba moi ben. Un dos seus traballos principais foron os traballos sobre a discriminación, vale? Alá polo ano 72. Estamos falando de Estados Unidos, estamos falando da loita polos dereitos humanos, pola igualdade. Hoxe é unha loita de xénero, daquela era unha loita racial ali. Por iso aquí teríamos que falar de diferencias de salario entre traballadores euroamericanos, imos usar ese término, me nego a decir blancos, porque non somos blancos, somos rositas, como dixo un sobrinho meu. Non é verdade. Fronte ao salario dos afroamericanos, verdade? E el decía, que ocorre? As empresas discriminan. Non é o caso aquí, vale? Pero unha empresa que discrimina é ineficiente desde o punto de vista económico e a longo plazo perde. Por que perde? Moi fácil, porque non eres eficiente no mercado. Porque se tú para contratar queres contratar a un euroamericano blanco, vas ter que pagarlle máis que se contratas a un afroamericano, que pode estar tan ben preparado ou mellor preparado, pero non estás disposto a pagar. E o resultado, pagarás máis por alguén porque poderías pagar menos para obter un rendemento igual no mellor dos casos, e esa empresa a longo prazo se ha eliminado do mercado. Poñovos un exemplo. Non sei se conocedes a un señor que se chamaba Jackie Robinson.
aposto a que ninguén de aquí lle interesa o béisbol, verdade? Eu son tan raro que me interesa o béisbol, e me gusta. Jackie Robinson foi o primeiro xogador afroamericano que participou na Major Baseball League, na MBL americana. Contratado polos Dodgers, que daquela, se non me equivoco, estaban en Filadelfia. Daquela, por suposto, había xogadores afroamericanos e de todo tipo, pero xogaban en ligas menores, donde eles pagaban pouco, non tiñan cobertura mediática. Bueno, pois o presidente dos Dodgers decide contratar a Jackie Robinson. Era un portento. E, dende logo, pagoulle moitísimo menos do que pagaban por él outras persoas, como dixen, euroamericanas en outros equipos. Sabedes o máis divertido? Que gañaban. Cal foi o resultado? Que no deporte, donde importan moito as túas capacidades personais, o tema de ser dunha cor ou ser de outra, ser dunha raza ou ser de outra, deixou de ser importante. O que importa é que metas mellor as canastas, que marques mellores goles, o que sea. Nos equipos, cando escoitas isto de comportamentos racistas, sempre son contra os xogadores do outro equipo, nunca contra os dos teus, que tamén os tes, verdade? Bueno, o divertido de Jackie Robinson foi un tipo moi importante. Hoxe por hoxe se celebra o día Jackie Robinson nos Estados Unidos. Hoxe por hoxe hai un día no que todos os equipos de béisbol dos Estados Unidos xogan ca súa camiseta, que é o dorsal número 42, e hoxe en día ningún equipo de béisbol pode, ningún xogador, levar o número 42. Sabedes que retiran as camisetas. Normalmente do teu equipo onde xogaches, pois a Jackie Robinson está retirada en todo o béisbol profesional americano. E era tan importante este tipo que cando rematou douse conta de unha cousa moi importante, que as discriminacións afectaban a todos os niveis. Por exemplo, el foi un dos que contribuiu a crear, vou leelo, en algún sitio teño para non equivocarme, isto de ir sin orden, supón que agora teño que, con 5 páxinas nada máis que teño, montarme un guirigay. Donde está? Aquí está. O Freedom National Bank. Sabedes que era un banco de propiedade afroamericana con sede en Harlem para permitir que as persoas afroamericanas accederan ao financiamento que lles facía falta para atender os seus proxectos e leválos adiante. Por iso, falar de Jackie Robinson para min é unha honra, ainda que só vos lo dei a coñecer, vale? E sigo. Acabamos rápido. Isto xa é problema. Pero no escolasticidio temos outro problema ainda máis. Mirade se é importante. Sabedes cal é? Que os estudantes que hoxe vos estades formando non podedes formarvos igual que o resto. E que pasa se non vos formades? Que non podedes acceder aos postos mellores no ámbito laboral. Por iso o escolasticidio é un problema tan grave desde o punto de vista económico. Remato xa. Sei que son, agora mesmo, se non me equivoco, é a hora na que a mí me correspondería acabar, pero só deixádeme unha cousa para rematar e para que o veixades, porque eu tamén empecé un pouco máis tarde, vale? Na miña opinión, o elemento máis grave do escolasticidio é que, ademais de verte privado dos medios materiais para gañarte a vida, ademais de que te rouben as túas terras, de que destrúan as túas infraestructuras, sin o acceso a formación, a infancia, os nenos, as nenas, perden a capacidade de formarse cando son máis receptivos. Aposto a que vos, que sodes para min, non sei como dicilo, insultantemente novos. Dou clase todos os anos a rapaces de 17 e 18 anos. Empecé a dar clase con 25. 24 para cumplir 25. E agora teño casi 59. Co cual miradevos e cada ano vexo xente da mesma edad como me cabreades a veces, non? Solo por eso non é nada voso, pero a envexa é algo que sempre existe. Admitámoslo e loitemos contra ela, non? Os prexuizos existen, loitemos contra eles. Bueno, pois, seguro que xa pensastedes alguna vez que cando erades pequenos sí que aprendíades, verdad? Que non vos costaba aprender, e agora vos costa aprender. Imaginadevos cando cheguedes aos meus anos, non? Pois imaginadevos que no momento en que estades estudando aquí nos invade un país, non podedes estar na escola, non podedes estar na universidade,
E dentro de 4, de 5 anos, de 3 anos, inda que sea de 6 meses, tedes que volver. Vos lembrades da pandemia? O que nos costou volver ao ritmo? Pois metede que ademais vos matan, que matan os vosos profesores e que destruen todo o que tedes ao lado. Isto é o que está pasando en Gaza. E en algúns sitios máis. Mañán, vos convido, mañán se falará da situación en Afganistán, con especial referencia ao tema do xénero, se falará de Irán, se falará de Palestina, se falará de Líbano. E do Sáhara, perdón. Vos recomendo que o fagades. Mira, solo me queda unha parte, porque xa fun soltando todo. Deixademe solo que vos remate cos últimos párrafos que tiña aquí escritos. Todas e cada unha destas actuacións resultan reprobables desde criterios ético-normativos por ser contrarias aos dereitos humanos e dende criterios positivos por destruir o patrimonio e lastrar o futuro do pobo perseguido. A política xenocida do pobo israelí e singularmente a súa política escolasticida constitúe un ataque que busca a desaparición da súa cultura, que busca sacalos do seu territorio e sen dúbida estamos nun caso de violación de dereitos humanos que debe ser perseguido pola comunidade internacional. Non seamos inxenuos como para esperar que non xurtan conflictos. Despois de ser el mesmo víctima de intolerancia en Europa e en Norteamérica, o profesor Albert Hirschman, de orixe xudea, por certo, tiña claro que de non existir mecanismos regrados para expresar o descontento e buscar solucións, a sociedade que non queira resignarse ante a agresión tería que marcharse do seu país ou, se non renunciaba a iso, entrar nun conflicto. Ás veces non se pode ceder. Hai que responder á agresión ilegal. En ningún caso a resposta a un acto dun grupo terrorista pode ser unha invasión xenocida que masacre un pobo, unha cultura, un territorio, pois, como xa dixen, a responsabilidade é individual das persoas que cometen estes actos e só poden dirixirse ás represalias contra quen os cometan. O Estatuto de Roma, que entrou en vigor o 1 de xullo de 2002, fixa o papel da Corte Penal Internacional na loita contra o crime do xenocidio, crimes de lesa humanidade, crimes de guerra e crimes de agresión. Algún de vos me dirá, pero iso non foi cos xuizos de Nuremberg. Sí, cos xuizos de Nuremberg o que se fixo foi, digamos, xuizos aos nazis. Por iso a idea entre xenocidio e víctima xudea está tan pesada, pero o papel da víctima pode cambiar e neste caso cambia, vale? Por iso lles molesta tanto que falemos de xenocidio dos palestinos, porque para eles o xenocidio é algo que é exclusivo deles, que o sufriron eles. Non é certo. As palabras se utilizan como se teñen que utilizar. O Tribunal, é dicir, a Corte Penal Internacional, abriu unha investigación sobre a situación no Estado de Palestina, está aberta hoxe, e emitiu ordes de detención contra Benjamín Netanyahu, primeiro ministro de Israel, e Yoav Gallant, ministro de Defensa de Israel, por crimes de lesa humanidade e crimes de guerra cometidos no marco da resposta do Estado de Israel ante o ataque terrorista de Hamas o 7 de setembro de 2023. O exército israelí non pode atacar indiscriminadamente o pobo gazatí indefenso e alleo ao ataque. Isto sería como nos peores anos de ETA, que o exército español, diante dos ataques de ETA, entrara polo sur de Euskadi e o arrasara totalmente. O filósofo Sari Nusseibeh, palestino, nunha entrevista que podedes ler o pasado domingo 4 de maio no xornal El País, manifestaba a súa convicción de que mesmo cando hoxe a guerra é a prioridade do goberno de Netanyahu, ante a pasividade da comunidade internacional, co fin de borrar a sociedade palestina no seu territorio, recuperar a esperanza de paz entre palestinos e israelíes segue sendo inexorable. É a única opción realista e racional. Remato xa. Eu engado outra cousa, desde o punto de vista económico, é a única opción eficiente. Moitas grazas. María, cando queiras. Sí. Oye. Oh, sí. Vale. Bueno, pues moitas grazas a todas as persoas participantes por comentar, polas vosas comunicacións moi interesantes. Eu fun tomando unha serie de notas ao longo das distintas presentacións para facer unha especie de resumo que nos dea lugar a ter un pequeno debate, a facer algúns comentarios e falar de algunhas cousas relacionadas con todo o que se falou aquí. Vou comenzar por as primeiras intervencións, por unha das primeiras intervencións que foi o do presidente da Fundación Araguanei,
que ao final da súa presentación dixo Palestina está aquí, onde a vos. Eu creo que non somos conscientes de ata que punto isto é algo literal que está nas nosas vidas. Non sei se estamos todas ao tanto, entendo que sí, do ataque que se produciu a semana pasada en aguas internacionais fronte a Malta, un barco de bandeira internacional onde iban tripulantes internacionais destino a Gaza, levando axuda humanitaria, bombardeado dende o aire, aínda non está 100% declarado, pero evidentemente polo Estado de Israel. O Estado de Israel está manexando uns niveis de impunidade internacional que non están, dos que non temos constancia dende que se crea o dereito internacional como disciplina, dos que non temos constancia dende que se empeza a falar de unha lei internacional, de unha especie de consenso dentro do mundo, ¿no? O sea, que ti poidas bombardear en aguas internacionais un barco diante de outro país e que non pase nada é algo inaudito. Este tipo de cousas son probas que sirven para mover os marcos, ¿no? Para ver ata onde podemos levar o que é posible e imposible, ata onde podemos estirar a corda, ata onde podo eu forzar os límites do que se me vai a permitir. Cando ti forzas os límites ata o máximo e non tes resposta, finalmente parece que podes facer o que queiras, que non hai límites, que non hai ningún tipo de consenso, que non hai ningún tipo de norma que poida impedir que fagas o que ti queiras. Angela Davis está dicindo agora todo o tempo, supoño que coñecedes a Angela Davis, teórica, filósofa, Black Panther, jefa, máquina, que está dicindo moito que Palestina é a proba de fogo da humanidade. O sea, Palestina é onde estamos medindo cales son os límites da humanidade, da sociedade que estamos a construir hoxe, ¿no? Foucault comentaba moi interesantemente este tema de, ¿no? Tipo de ser estúpido, malo, inteligente, altruista, ¿no? Dependendo do que fagas. Pero hai unha frase dita por moita xente, entre eles Desmond Tutu, que si non fas nada en situacións de opresión, estás do lado do opresor. Non facer nada é facer algo. Non facer nada é ser cómplice, non facer nada é posicionarse co agresor. Hai algunha terminoloxía que se mencionou de pasada nas distintas comunicacións, a necropolítica, ¿no? Decidir quen ten dereito a vivir e quen ten dereito a morrer. A deshumanización, que está moi relacionado con isto, ¿no? Que mortes son necesarias dentro da necropolítica, ¿no? Porque non as consideramos realmente persoas humanas, non perdemos ese concepto de humanidade. Para min o máis impactante do tempo que eu pasei en Palestina foi constatar que efectivamente para a sociedade israelí as palestinas non son humanas, de múltiples formas, en múltiples conversas. Bueno, é unha cousa que está a orde do día e que podes ver as súas manifestacións de tantas formas, de tan diversas, que é realmente algo que te rompe por dentro. E gustoume moitísimo que Alison Phipps fixo como toda a súa comunicación dende unha perspectiva moi emocional, moi poética, moi artística, ¿no? Pero que ao mesmo tempo conectaba con esa antropoloxía que sae de dentro, con ese posicionarse, con ese con estar no mundo, que falaba era de heartbreak todo o tempo, ¿no? E de recoñecer como a súa disciplina, a súa carreira, o seu traballo fora un fracaso, en tanto que non a súa como individua, ¿no? Senón, a disciplina académica é un fracaso se non nos vale para parar o xenocidio que estamos facendo. Para que vale a universidade, para que vale a ciencia, para que vale a educación, si esta semana Israel xa dixo que vai a anexionar toda Gaza, que vai destruir todo o que hai aí, e non facemos, o sea, para que vale o que estamos facendo? Para que estamos aquí? Eu teño como todas estas, teño todos estes comentarios así un pouco desordenados, vale? Pero espero que se vaya seguindo o fío, máis ou menos. Entón, na comunicación de Celso, el explicaba e puña varios vídeos explicándonos como se empregan distintas ferramentas de propaganda, de academia. César, sempre lle digo Celso, non sei por qué, perdón.
sempre empréganse distintas técnicas de propaganda para legitimar os ataques ante as institucións académicas que están en Palestina, en Gaza, pero tamén fora de Gaza, tamén en Cisjordania, na Cisjordania ocupada, vale? E no resto da Palestina histórica. Eu quero que pensemos tamén no contrario, dicir, vale, hai unha serie de estrategias que se empregan para legitimar os ataques contra as institucións académicas palestinas. Hai unha serie de estrategias que se utilizan para normalizar a colaboración coas institucións israelís, vale? E unha cousa non pode existir sen a outra, e as dúas cousas están directamente interrelacionadas, e se non hai, se a comunidade internacional normaliza as relacións con Israel, está validando Israel como un xogador máis da partida, como que estamos aquí todos coas mesmas normas, como que somos todos aquí colegas, como que estamos todos aquí baixo a mesma baixo o mesmo paraguas. E o que falábamos antes do consenso internacional, da legislación internacional, se as cousas deixan de significar nada, se a legislación internacional deixa de significar nada, se os consensos de dereitos humanos máis básicos deixan de significar nada, temos un problema. Alison falaba tamén da UNRWA. Todos coñecemos a UNRWA? Vale. Todos coñecemos a ACNUR? Cal é a diferencia entre a UNRWA e a ACNUR? A ACNUR é a Axencia das Nacións Unidas para as Persoas Refuxiadas. E a UNRWA é a Axencia das Nacións Unidas para as Refuxiadas Palestinas. A ONU ten unha axencia específica para as refuxiadas palestinas porque a súa situación é tan excepcional, estamos todo o tempo falando de un contexto como tan excepcional, tan de estar fora da norma, sabes? Como que te fan unha norma específica para ti, unha institución específica para ti, como que te montan un chiringuito específico para ti, porque se foras pola lei non poderías facer o que estás facendo, non? Gustoume que Alison falaba que ela falaba, I speak from the position that I have. Eu creo que dentro da universidade temos que pensar cal é a position that we have, o sea, en que posición estamos, cales son os privilexios que temos por estar aquí e como podemos empregalos, como podemos facer que sexan, que valan para algo, vale? Nós temos unha posición de privilexio aquí brutal, que temos que usar, que non pode caer en balde, que non podemos deixar que se extinga. En ese sentido, creo que é moi interesante e seguramente o alumnado de César, creo que falades a veces de decolonialidade, ¿no? De metodoloxías decoloniais, de metodoloxías feministas, vale, todas estas prácticas metodolóxicas teñen moito que ver coa posicionalidade, ¿no? Con identificar que ti, como científica, ¿no? Científica social, como filóloga, como o que sexa, eres un ser humano que está xerando coñecemento dende a túa posición e que a túa posición é importante. Hai que posicionarse, e a miña posición é que hai que posicionarse, o sea, que non podemos pretender facer ciencia neutra, a neutralidade non existe, e que as institucións académicas son responsables de dende onde se posicionan e para qué, vale? O que falábamos antes, non faer nada é faer algo, non posicionarse é posicionarse co opresor. Falaba, de feito, Alison volvía sobre este tema varias veces, ¿no? Falaba de luces e oscuridades, e que era a escuridade a que a obligaba a volver á academia, a que a obligaba a posicionarse, a sentar na mesa e a traballar, era precisamente tentar loitar, ¿no? Tentar superar estas cuestións. Algo que sucedeu aquí no subtitulado, que é totalmente normal, pero como estamos nunha facultade de filoloxía, é que algúns dos nomes de autoras palestinas non estaban ben transcritos. Entón, creo que é importante que anotedes, se queredes, por exemplo, Rifat Alarir, R-E-F-A-A-T-A-L-A-R-E-E-R, que é un poeta e académico gazatí que foi asesinado o ano pasado, do que falou aquí Alison. Creo que é importante tamén que pensemos en Rafif Ziada, escrito Rafif con dos Es, Z e A, da, con H, que tamén é unha académica palestina e poeta. Invito-vos moitísimo a escoitar a súa obra. Ela no seu poema We Teach Life, que é un dos máis supermíticos que seguro que xa escoitastes a estas alturas, fala de como se houbera un poema que pudera escribir, igual que decía Alison, ¿no? Se houbera unha palabra que pudera escribir, se houbera un soundbite, unha declaración que pudera facer que cambiara algo, faría, pero non hai
non hai palabras que basten, teño que actuar, teño que leválo máis aló. Recomendo vos tamén a Mahmoud Darwish como poeta por antonomasia palestino. Este mes estamos dende o SUCPORPAL, Sistema Universitario Galego por Palestina, organizando un clube de lectura do seu libro, así que se vos interesa podo darvos máis info despois. Gustoume que Alison decía: Anthropology is nothing if it doesn't break your heart. A antropología non vale para nada se non rompe tu corazón. A ciencia non vale para nada se non mellora a sociedade, non? Esa é, polo menos, a miña posición. E gústame que tamén nun dos seus poemas dicía: surely, algo así como, this can improve without me having to do anything, no? Without me having to change anything. Bueno, a coalición máis grande dentro de Palestina, de asociacións palestinas, que traballa pola liberación de Palestina é o BDS. Espero que a estas alturas todo o mundo escoitáramos falar de BDS, o movimento boicot, sancións e desinversións. Esta é a coalición máis grande da sociedade palestina, que nos di exactamente que podemos facer. O sea, non sabes que facer? Isto é o que tes que facer. Tes que boicotar, tes que desinvertir. Despois podemos darvos máis info. Aquí hai compañeiras de BDS tamén coas que podedes falar despois, se é un tema que vos interesa ou que igual no debate pode sair algo deste tema. E dentro do BDS hai un movimento específico, hai uns documentos específicos que son a PACBI, que é o Pacto de Boicote Académico e Cultural. Convídovos moitísimo tamén a ler isto, a ler precisamente sobre como a normalización das relacións coas institucións académicas israelís directamente é complicidade co xenocidio, é complicidade co que está a suceder. Despois tiña algún outro comentario así... cando falamos de violencia sexual como arma de guerra, pareceme moi interesante que pensemos que abramos o foco máis alá da violación, vale? A violencia sexual como arma de guerra, evidentemente a violación é unha desas armas de guerra, pero hai unha serie de violencias sexuais que se están reproducindo en Palestina que son moi específicas e que están directamente relacionadas co academicidio, co escolasticidio, porque a violencia sexual que se exerce contra as mulleres palestinas e contra os homes palestinos ten varias finalidades específicas. Unha delas é facer que os homes palestinos se sintan atacados na súa masculinidade, vale? O sea, non é solamente te violo, sino vou violar a túa nai diante de ti, vou violar a túa irmá diante de ti, tú non podes facer nada para evitalo, ti non tes poder, ti non tes tal. Entonces hai unha serie de violencias que se exercen dentro disto que teñen tamén que ver coa violencia que se exerce contra a comunidade LGTB, vale? Por exemplo, as persoas homosexuais palestinas son especialmente reclutadas por parte do exército israelí a través da violencia e a través das amenazas para forzalas a ser espías, de forma tal que aumente a desconfianza da poboación palestina cara as persoas LGTB porque se asocia con ser un espía de fora. Estou dicindo como moitas cousas moi rápido porque non quero pasarme de tempo, xa me pasei, así que vou rematando. Simplemente dous puntos que teño aquí ao final. A destrucción do patrimonio, o sea, a destrucción do capital non solamente se arregla con diñeiro, é dicir, se ti quemas un bosque e despois plantas pinos, non volves a ter o bosque que tiñas. Se ti secas un río, despois botas agua, as algas, os peixes, todo o que había, eso desapareceu. O que se está destruindo agora non son só as institucións, é o coñecemento, todos os libros, todas as persoas que teñen coñecemento oral, transmitido oralmente, todas estas persoas están sendo asasinadas. Todo ese coñecemento está sendo extinguido. Israel está todo o tempo rebranding todo o que é palestino como se fora deles. Eles queren que a cufilla sexa deles, queren que o hummus sexa deles. Non é. E sobre o exemplo de Jackie Robinson, pensaba en Lamin Yamal e os irmáns Williams, ¿no? E no tema este que temos de que hai que ser excepcional para ser recoñecido. O sea, se tires unha persoa migrante e excepcional, vas conseguir a nacionalidade española. É dicir, a xente de Vox non lle importa que Lamin Yamal meta goles para a selección, está ok. Pero, se non metera goles, entonces sería outro tema. Cando falamos desta excepcionalidade, ese punto extra que necesitas para que os teus dereitos humanos sexan recoñecidos, estamos falando desa deshumanización, dese mirar a alguén e non mirar que é humano,
sea, que alguén te teña que demostrar que merece os seus dereitos humanos. Isto é o que está pasando coa poboación palestina, que parece que se non condenan a Hamas, que parece que se non se posicionan dunha forma que nos leamos como euroblanca, vale? Entón, quizás se merezan un pouco morrer, non o sei. Vale, estas son as notas que eu tiña e quero abrir un pouco o espazo para falar con todas vos. Quizáis as primeiras devolucións podan ser dende a mesa e as persoas do público que... as persoas do público que queiran participar, especialmente sei que hai aquí compañeiras implicadas en distintos movimentos, como a Rede Universitaria Galega a Rede Universitaria por Palestina, como a UDC por Palestina, como BDS, quizáis tamén queiran contarnos un pouco o que están a facer. Non sei se queremos empezar na mesa ou abrimos a... Que falen eles, que xa falei demais. Vale. Pois vou empezar eu. Moitas grazas a todas as persoas que falaron, Ángela Phipps tamén polas ponencias tan interesantes, moi importantes de todo o que se falou. Eu quería dicir, estou aquí a título individual, son activista do movimento BDS dende hai moitos anos. O primeiro que quería dicir é moitas grazas, Maruxa, aquí ao final nesta última intervención túa, por falar de decolonialidade e de reflexionar cal é a nosa posición, no? E do importante que é iso, do que dicía Desmond Tutu. Por qué? Porque está moi ben que estemos todas as persoas que estamos aquí hoxe, está moi ben que se fagan estas xornadas, pero é un pelín hipócrita, por non decir onde está o rigor, onde está a honestidade académica desta universidade organizando estas xornadas que, insisto, agradezo e é maravilloso que se estean facendo e vos convido a vir mañá tamén, aquí estarei eu tamén, onde está o rigor académico e a honestidade académica desta universidade facendo estas xornadas e non falando da complicidade que ten esta universidade neste escolasticidio, neste xenocidio, porque dende hai máis de 20 anos, grazas tamén por mencionar o BDS e a PACBI, a Campaña Palestina para o boicote académico e cultural a Israel, o que lle pide ás universidades do mundo, o que lle pide ás comunidades académicas do mundo, é unha cousa moi sinxela, é o boicote académico total a Israel, a todas as universidades e institucións de educación israelí. Por qué? Porque todas elas, dun xeito ou doutro, colaboran directamente con todos estes crimes que nos estiveron contando, con todas estas violacións de dereitos humanos. Por exemplo, hai universidades que teñen parte dos seus campus, edificios en territorio palestino ocupado, o cal viola o dereito internacional. As universidades israelís colaboran co exército, coas forzas de ocupación sionistas, desenvolvendo a tecnoloxía militar e todo o que precisa este exército xenocida para levar a cabo o que están facendo en Palestina. Non somente iso, tamén teñen un montón de vantaxes para as persoas que son soldados nestas forzas de ocupación, a vez que discriminan a poboación palestina e o estudantado palestino por non falar da persecución a calquera voz contraria ás políticas de Israel, non só do estudantado, senón tamén do profesorado palestino e árabe. Entón, o que nos pide a poboación palestina, a maior coalición palestina, é o boicote total. Que pode facer a USC? Tamén quería dicir, preguntémonos, por que estamos aquí hoxe? É unha pregunta que deberíamos facernos. Por que toda a xente que estamos aquí hoxe? Pois é grazas ás centos de persoas, a maioría estudantes, pero tamén persoas traballadoras, que o ano pasado, nesta universidade, estiveron máis dun mes ocupando a Facultade de Xeografía e Historia, ocuparon o reitorado, ocuparon a Casa da Balconada. Gracias á presión que fixeron estas persoas, presión non violenta, presión que estiveron facendo en plena época de exámenes, deixándose horas dos seus días estudando ali, pasando noites, cantas horas, asambleas ata as 2 da mañá todos os días, grazas a esa presión sen igual na historia da Universidade de Santiago. Iso obrigou a USC a crear esta cátedra maravillosa que me alegro moitísimo, que xa tiña que estar creada de antes, pero foi grazas á presión de todas estas persoas. Quero tamén lembrar que agora mesmo hai o movimento estudiantil, esta case eu chamaríalle revolución mundial pola Palestina na xuventude, no movimento estudiantil, está en plena efervescencia outra vez. Onte, na Universidade de Columbia, en Estados Unidos, grazas ás novas medidas de Trump, que está lanzando a policía contra a comunidade académica estadounidense como se non houbera un mañana, detivéronse a decenas de estudantes e de profesorado que están ali defendendo tamén a desinversión e os boicotes académicos a Israel e unha Palestina libre. Entón, lembremos iso e lembremos que está pasando nas universidades de todo o mundo e, sobre todo,
lembremos a USC todo o que pode facer e que aínda non está facendo, porque sí está moi ben facer esta cátedra, pero aínda temos máis de 10 proxectos de investigación con universidades israelís, todas elas cómplices dos crimes de Israel. E sí, é totalmente posible saírse deses proxectos e rompelos. O que pasa é que a USC interesalle máis os cartos que reciben os grupos de investigación desta universidade para seguir con estes proxectos que saírse destes proxectos. As universidades dos Países Baixos preguntaronlle á Comisión Europea se era posible saírse destes proxectos e hai unha resposta oficial colgada na web da Comisión Europea que di que sí, só falta vontade desta universidade que non o está facendo. E tamén romper os acordos con empresas da lista de boicotes, de empresas estratégicas a boicotar de BDS, como por exemplo Amazon, HP, Siemens ou Banca Santander, que tamén tela. E creo que xa dixen todo o que tiña que dicir. Moitas grazas e seguimos. Bueno, moitísimas grazas por las ponencias. Estaba pensando en otras maneras de escolasticidio que se están vendo, ou la outra cara do escolasticidio que é a censura académica. Entón, penso que deberíamos empezar tamén a falar de escolasticidio tendo en conta lo que está pasando no solamente en Estados Unidos, que es la cara más extrema, pero aquí tamén hai outras formas de escolasticidio que nos estamos aplicando, ¿no? Porque hai autocensura, porque sabemos que si tocamos determinados temas é máis problemático que teñamos financiación, é máis problemático que nos inviten aos congresos, por eso nos mañá non imos estar convosco, sentimos moitísimo, pero vamos a estar no Congreso de Educación Social porque imos a presentar algo sobre educación contra o xenocidio para espallar precisamente todo este coñecemento. Lo que decía Alison de esta capacidad de vigilancia, ¿no? de estar vigilantes y de transmitir, que é unha cosa que está desfacendo, ¿no? Me parecía moi interesante tamén todas as mencións que se fixeron no xénero e entón quería lembrar que eu sepa, que a lo mellor sabedes máis que eu, las Nacións Unidas agora mesmo fixeron únicamente 2 informes, así como de investigación. Uno foi o de Francesca Albanese, Anatomía dun xenocidio, e o segundo, que foi publicado fai poquísimo e que se titula Algo que un humano no puede soportar, ¿no? More than a human can bear, or something like that. Algo así, que quiere decir, o sea, algo que no puede soportar ningún humano, y es justamente una investigación con evidencias claras de todas las aberracións que están sufriendo homes, mulleres e crianzas en Palestina que ten que ver con violencia sexual y con violencia reproductiva, que es una cosa fundamental, importantísima, y que tamén ten que ver con escolasticidio, porque todo el tema de la violencia reproductiva afecta directamente ás nenas e ás adolescentes mulleres, non solamente ás nais, pero tamén a xuventude, ¿no? Porque ten que ver con a nosa sexualidade, con biolóxicamente como e tamén psicosomáticamente como nos desenvolvemos. E outra cuestión moi importante que tamén lo decía Alison, e é que y usaba la palabra colapso, está clarísimo que a educación y a formación universitaria no sirve. Y eso en Europa lo tenemos clarísimo desde las guerras balcánicas. Desde los 90 quedó clarísimo que países con niveles elevadísimos de formación universitaria respondían con niveis de atrocidade brutais. Y precisamente la legitimación de la violencia sexual como arma de guerra ten o seu fito en las guerras balcánicas, que fixeron veciños e veciñas nosas, porque estamos falando de países que están aquí, europeos, non estamos falando de alguén que está fora. Entón, pues moi interesante lo que estáis diciendo. Si queredes... e unha cosa moi importante, o tema das mulleres, de como afecta o escolasticidio especificamente ás mulleres. As nenas, as adolescentes e as mulleres, parece moi importante tratarlo como especificamente, e non sei se hai algún feedback por aí. Por último, quería decir que sí, que aquí estamos en representación de la Red Universitaria por Palestina,
que es una red formada por 46 universidades españolas do Estado español e que agora mesmo temos un manifesto e estamos pidendo que lo asinedes. Va a rematar la campaña o 15 e xustamente nese manifesto lo que se pide es lo que estabas comentando dende BDS. Primeiro, resposta da CRUE e do Ministerio de Innovación e de Universidades a las demandas que les fixemos, que ten que ver con eso, ¿no? Con aumentar la colaboración con las universidades palestinas, con la ruptura de cualquier tipo de colaboración con las universidades israelíes y con las empresas, porque claro, la universidad está absolutamente mercantilizada y tamén habería que falar moitísimo de eso, porque todos los proyectos de investigación están vinculados a empresas. Y esto, ahora mismo, en el contexto do rearme, é importantísimo, porque, e esa é outra forma de escolasticidio ou academicidio do que temos que falar. Ahora, os cartos non van a ir para filoloxía, ni para educación o pedagogía, van a ir para una cosa que se llama investigacións de dobre uso. Que sabedes lo que son las investigaciones de dobre uso? Pues que parece que son investigaciones con fins civís, para seguridade cibernética, para control de fronteras, pero se llaman de dobre uso porque luego van a ser de uso bélico. Porque si no lo sabedes también, la mayoría de las investigaciones financiadas por la Unión Europea con participación de Israel son las responsables de todo el desenvolvemento bélico que ten Israel. E agora mismo todo ese desenvolvemento bélico está facendo que nos merquemos armas a Israel e sistemas de control. O sea, que fixaros como o círculo este de morte e destrucción que estamos creando, porque nos desde as universidades estamos en proxectos que reciben financiación de Europa para crear unha industria e un coñecemento da morte. E como decía María y como decía o presidente, creo que se llama o presidente da cátedra, non sei, vale, decía, isto está máis preto de nós de lo que pensamos, porque todo eso va a afectar as nosas carreras, as vosas carreras. Eso é outra forma de escolasticidio. Cantas bolsas va a haber para que eu poda especializarme en filoloxía? O en pedagogía, ou en outro tipo de investigación que non sexa investigación con fins bélicos. Pois eso va a rematar. Para vos, pero para nós tamén, non vamos a poder investigar. Vamos a poder investigar en educación contra o xenocidio? Con que cartos? Sí, remato. Temos que, estamos sobre a hora, se hai algunha intervención máis, vamos a recoller, por favor, sede moi breves, vámonos pasar, se vamos aguantades 5 minutiños máis para pechar, recollemos algunha intervención máis e depois reacciona á mesa. Se tes algunha intervención, por favor, levanta a man e trata de ser breves. Vamos a tratar de dar ya voz a outras persoas, se non devolvemos a ti, pero... Non hai ninguna pregunta por aí? Bueno, entonces, se queres... Super rápido, que esquecín dúas cousiñas. Unha, que entre as accións que conseguimos presionando a USC, que a USC se comprometera a facer, unha delas moi tibias, por suposto, super tibias, con respecto ao que pedía realmente a Asamblea Internacionalista de Compostela, que, por certo, teño aí ao fondo nunha mesa, impresas as reivindicacións, as últimas que lles mandamos por email á comisión desta universidade, que non se volveu reunir dende o curso pasado, unha vergoña, e que non nos contestou nunca ao último email. Tamén quería señalar nestas contradiccións que se comprometeron a ter un portal de transparencia na web da USC, que existe, un portal onde están as accións que a USC se comprometeu a facer. Solamente están as accións descritas. Todo o traballo que se fixo para leválas a cabo non existe. Tamén se comprometeron nunha desas accións a subir as actas desa comisión, pero como non se volveu reunir, non hai actas subidas. Entón, xa basta de... Xa o que conseguimos era moi tibio, pero que encima nin sequera cumplen o tibio. Eso é unha das cousas que esquecín. E a outra cousa que esquecín, comentouse nesta mesa, falando desto, ¿no? de pensar en que cal é a nosa posición, etc. Faime pensar nun dos termos que se dixo nesta mesa, que ás veces é importante reflexionar sobre os termos e por que os empregamos, falouse de Hamás como grupo terrorista. Pensemos para quen? Quen define a Hamás como grupo terrorista? Convídovos a buscar en Google a lista de países que o definen así, que é moi pequeniña, porque a maioría de países deste mundo non o consideran así. Incluso os países que o consideran un grupo terrorista tamén o consideran un partido político con brazo armado, que é o que ganou as eleccións en 2007 en Gaza.
e lembrar que o dereito internacional recoñece o lexítimo dereito á resistencia armada palestina, posto que é un pobo que está sufrindo unha ocupación. Entón, diferenciemos moi ben entre o que é terrorismo, que é o que fai o regime sionista, e o que é a resistencia armada. Graciñas. Se non hai máis intervencións, devolvemos a palabra á mesa. Se hai algunha reacción, pecharíamos a xornada de hoxe. Que temos que alegrarnos de estar en un sistema universitario que permite que na mesa este alguén con un cartaz así. Eso para mí é un nivel de liberdades académicas que é polo que temos que loitar e que ten que manterse. No, eso faltaba, pero no contexto no que estamos hai que felicitarse por eso e manter ese logro, Xa nos pasamos da hora e vos dixen que si quero que veñades mañán, pois prefiro non estar moito máis. Pensade no que escoitástedes, lede, preparádevos, porque é o que fai falta que se fale do tema. A partir de aí, todos temos que posicionarnos, como decían, e cada quen se posiciona en función dos seus valores. Iso é algo que sempre se dice en economía. Tú tes uns valores, analizas a partir deses valores e depois utilizas os medios de poder conseguilos. Un ilustre premio Nobel de Economía decía que o importante dos economistas é que poden axudar mellor a conseguir os teus obxectivos, sexan os que sexan. Para min jamás é un grupo terrorista desde o momento en que mata a xente inocente, igual que o goberno israelí. Non xustifico a ninguén que faga eso. Unha vez nada máis me chega. Por suposto, non poño igual a uns e outros, uns que mataron a 300 e outros levan 30.000. Non é o mesmo. Os que sean, quero dicir, para min non é o mesmo. Pero non sendo o mesmo, calquera das dúas conductas para mí son reprobables. A marxe do que diga calquera goberno ou a marxe do que diga calquera. E remítome tamén o que dixen. As responsabilidades son individuais e os castigos teñen que ser individuais a calquera que os cometa. Esa é a miña postura. Non é a postura da cátedra, non é a postura da universidade, é a miña. Vale? Por iso, lede, hai moito. A quen lle interese, hai un señor, non falei del, Albert Hirschman. Sí que falei del. Albert Hirschman fala deso. Albert Hirschman ten 2 libros, vos recomendo que miredes, hai artigos, podedes lelos, traducidos ao castelán. El estuvo en México ao final, despois de estar marchouse de Alemania, marchouse de Austria, marchou de Estados Unidos, polo mesmo sempre, e acabou en México. E foi onde fixo os seus mellores traballos. E el fala precisamente dos mecanismos de expresión do descontento, que poden ser pacíficos, que poden ser violentos, en función dos custos, en función dos beneficios. Lede, aprenderedes moito, vale? Porque igual que eu teño en casa o libro de Víctor Kempler, os 2 volumes, e aprendín moito de un filólogo, vos tamén podedes aprender de calquera persoa que fale de calquera tema, que estamos todos no mundo e todos estamos sufrindo, vale? Si non queredes decir eu acabei, non digo nada máis. Eu digo unha cousiña para xa pechar. Eu vou pechar, depois tú falas. Sí, estou conectada, sí. Na liña do que comentaba a compañeira Mar cando falaba de que se invirta máis en investigación armamentística, recomendo vos moito un libro de Maya Wind, Towers of Ivory and Steel, na que fala de como outras disciplinas tamén poden ser cómplices. Entón, por exemplo, no primeiro capítulo fala de como a antropoloxía como disciplina é cómplice do xenocidio en Palestina e de que formas, vale? Como filólogos, eu son filóloga tamén de formación, eu son filóloga árabe de feito, tamén temos un rol que tamén nos estamos posicionando. Non é que haxa unhas disciplinas, non hai disciplinas neutras, as matemáticas non son neutras, a filoloxía non é neutra, vale? Iso por un lado, e por outro lado recomendo vos tamén calquera libro de Ilan Pappé, por exemplo, que é un académico israelí que fala un pouco de todo o contexto previo, é dicir, o 7 de outubro non ocorre nun baleiro, hai un contexto previo de medio siglo de ocupación, entón está ben contextualizar as cousas. Bueno,
vamos a ter que pechar a xornada de hoxe. Moitas gracias a todos os participantes. Para hablar con mis chiquitos. Hola. Sí, vale. Es solo un apunte. Vale, pasó la hoja de asistencia, que no sé si firmasteis todos, porque como llegasteis tarde muchos y luego estabais ahí de pie y tal, pues los que no hayáis firmado, firmad. Y mañana va a haber otra hoja de asistencia. Así que ruego encarecidamente que lleguéis antes de las 12, no a las 12:05. David, ¿vale? Para que no pasen estas cosas, porque no sé si la gente que se tuvo que marchar antes ha firmado o no. Entonces, los que no hayáis firmado, está en esa esquina. Nada, un besito. Bueno, agradecervos a todas e a todos a atención de la xornada de hoxe. Esperamos que fora interesante. O noso que queremos facer nestas xornadas, no marco desta cátedra en xeral, abrir estes espazos de liberdade de expresión, de intercambio de ideas e de xeración de coñecemento, pois por os frutos que podemos escoitar hoxe e tamén outras actividades que temos feito anteriormente en outras facultades, tamén sobre o tema de Palestina, sobre o tema dos conflitos internacionais, sobre o xenocidio, etc. Estamos conseguindo, por lo cual nos celebrámoslo. Esperamos que estes espazos se sigan abrindo ao longo da vida da cátedra e tamén da UCC. Para mañá, emplazarvos a seguinte xornada, con a segunda xornada pechamos, vamos a analizar casos específicos de escolasticidio, os casos do Sáhara, que falará María mañá especificamente sobre ese caso, o caso de Palestina e o Líbano, con dos profesores brasileiros, Natalia Calfate e Vicente Ferraro, o caso do apartheid de xénero en Irán, o caso da Alireza Omid, que contará o profesor Alireza Omid Bakash. Tamén teremos con nós presencialmente a Mónica Bernabé, que nos falará de Afganistán. Mónica Bernabé é xornalista, a única xornalista española que máis tempo viviu en Afganistán, estivo como correspondente durante 8 anos, agora traballa no equipo de investigación do diario Ara de Barcelona. Estará con nos presencialmente mañá, así que será un gusto poder recibila e esperamos que tamén vos disfrutedes cas intervencións que teremos para mañá. Así que, de novo, moitas gracias, vémonos mañá ás 12 e seguimos discutindo desto.